Boas tardes, bueno, tamén igual que o compañeiro, pois tamén dar as gracias ao festival e tamén a vos, no? Para nós os festivais son o escaparate onde ensinar os nosos traballos e sin os festivais, a verdade, pois quedarían os nosos traballos nun caixón, no? Entón, pola parte que me toca, eu creo que en nome de todos, con moitas gracias. Bueno, eu son Animato, son o director de Lurna. Lurna é unha curtametraxe que se rodou, que se estrenou no mes de xaneiro, aquí en, que se estrenou en Pontevedra, se rodou en Pontevedra. Bueno, trata un tema complicado, un tema que fala un pouco pois da invisibilidade da emigración. E quizás tamén fala, que eu digo invisibilidade porque a veces son esas noticias que pasan desapercibidas e que a veces non nos interesan ou que deixámolas pasar como moi atrás ou que nos quedan moi atrás, quizás porque os protagonistas tamén pasan desapercibidos para nós, no? Para unha sociedade que sempre estamos aí cara adiante. Bueno, pois foi unha curta en onde participou moitísima xente. A verdade que, bueno, eu creo que un grande traballo por parte de todos os que participaron en Lurna, e nada máis, igual que o compañero non vou decir moito máis, porque ademais empezo a falar e conto vos a película entera. nada, espero que disfrutedes e moitas gracias por vir.